idea é, co plan estratégico, definir exactamente o uso que lle queremos dar. O objetivo é ir rehabilitando, recuperando os diferentes espazos e darlle usos que teñan sentido a día de hoxe. Agradecer moito a todos os concellos que forman parte do GAL, porque eu non quero ser presumida, pero vou a ser. Na provincia de Pontevedra está a acontecer algo que realmente nos ten que encher de orgullo, e é que estamos a construir un modelo de provincia gracias a unha palabra que se chama colaboración. Está vendo máis colaboración interadministrativa no mundo local que nunca.